Antía Castro Vázquez, 22 anos, centennial e fotógrafa. Recompila a xeografía galega a través de estampas. A súa maior inspiración é Galicia, o galego e os galegos. Antía sen a lingua non sería Antía, nin fotógrafa. Quítasme falar galego e perdo toda a miña esencia. Para min o que hai é galego, é que non me defendo nada ben en castelán, podo falalo e tal, pero é que perdo toda a miña identidade. Conozco a bastantes fotógrafos, por exemplo, cataláns ou tamén galegos, que xa teñen un número de seguidores e solo por falar galego, os comentarios, en vez de dirigirse ás fotos, van a porque falas galego, porque falas catalán, pois non sei, sabes? Fíjate no material tamén, é o importante. Non sei, pareceme mal. E si que sempre xente que che di, porque sabes, por que non falas galego, por que non falas castelán, se non che costa nada, está todo o mundo falando castelán alrededor túa, pois adáptate e fala eu, pois non, sabes, é a miña lengua, non a vou cambiar porque ti mo digas. Eu son como moi Galicia, hai que falar galego, rapaces, é que se está perdendo e non se pode perder, porque é unha lingua super bonita e que dá moito xogo a todo. É que me encanta, é que non podería vivir sin ela. Se nadie fala, eu non podería falala, porque nadie me entendería, así que eu só pido que a xente fale galego para poder falalo con máis xente. Nada máis, que por min que non morra nunca, porque me gusta moito. E a miña inspiración é a miña fonte de traballo é todo o galego. A min quitasmo e non podería ser Antía.